Las armas nucleares, Jack, no significan nada. Todos las tienen, pero nadie tiene agallas para usarlas. ¿El espacio, dices? Ha sido un fracaso. Es un inmenso desguace de desechos en órbita. Ah, pero la miniaturización, Jack. Ahí está el secreto. Ahí está el poder que todos andamos buscando. ¿Quién la conseguirá, Jack? Pro tempo da conversa, acompáñanos esta tarde nos nosos estudios Diego Peña, que é profesor de Química Orgánica na Universidade de Santiago e investigador do CICUS, o Centro Singular de Investigación en Química Biolóxica e Materiais Moleculares. Moi boas tardes, Diego. Hola, boas tardes, Manuel. Cando falamos do espazo, temos o problema de que nos perdemos nas dimensións, na enormidade do noso universo. Iso cando vamos para arriba, pero cando vamos para abaixo, chegades os químicos e nos falades de moléculas, tamén nos perdemos para abaixo e non sabemos de que escalas estamos a contar, porque cando a un químico falades, estamos coas nosas moléculas, como canto de pequenas son. Pois sí, son bastante pequenas, son a millonésima parte dun milímetro. Para que te des conta das dimensións, algo que é 1000 veces máis pequeno que o ser humano sería unha pulga, non? Agora, se pensas algo 1000 veces máis pequeno que unha pulga, te encontras con unha célula, unha bacteria, non? Que é moi pequeno, é difícil traballar con elas. Bueno, pois agora as moléculas son 1000 veces máis pequenas que as células, así que te podes imaginar o difícil que é traballar con elas e convencelas para que fagan algo positivo pola humanidade, non? Aboa, moi boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Hola, boas tardes. Aquí temos a boa de Einstein disposta a disparar. Mira, teño aquí unha botella de auga de 33 centilitros, Aquí nesta botella hai aproximadamente 11, atención, o número, 4 trillóns de moléculas de auga. 4 trillóns. Non está mal. A ver se me explico ben. Un 11 seguido de 24 cerros. Conte. No, poderíamos, falando de contar, poderíamos estar contando 1 millón de números por segundo. 1 millón de números por segundo desde o Big Bang ata agora e non chegarás nunca a esta cifra. Mira, conto todo isto porque os químicos facedes os vosos preparados nos laboratorios, non? Traballando con unhas inmensas cantidades de moléculas, como acabamos de ver. Como facedes para que reaccionen todas como queredes que o fagan? Non hai moléculas insumisas que fan o que lles peta? Efectivamente, é unha boa pregunta. Levamos 2 séculos intentando convencer as moléculas para que se ensamblen da forma que queremos que se ensamblen. Dirase, por que queredes que as moléculas actúen así? O tema é que... Porque o queremos todos na vida. Efectivamente, queremos mandar. Claro. Queremos mandar. Por que non mandarlle as moléculas? Que as cousas hagan como nos queremos. As dibujamos nun papeliño esta reacción A máis B igual a C. E xa está, misturamos e que salga eso, non? Sí, pero neste caso hai algo tamén moi importante, que dependendo da estructura das moléculas, de cal é a forma, cal é a composición, temos unha propiedade ou temos outra, non? Entón podemos ter, se sae ben as cousas, un fármaco e curar unha enfermidade, ou se salen mal, podemos ter un tóxico, unha sustancia que non queremos e que é un contaminante. Por iso é tan importante que sepamos convencer as moléculas a ensamblarse como queremos, non? Eso, claro, como facemos? É moi... Porque normalmente a xente ten a imaxe dun laboratorio, non? Con matraces, con retortas, destiladores. Claro, o tema é cambiar as condicións ambientais do entorno para que elas mesmas se ensamblen, non? Non temos pinzas moleculares, pinzas dese tamaño tan minúsculo para coller os átomos e romper enlaces a formar outros, non? Entón, temos que facelo cambiando o entorno, cambiando o disolvente, a temperatura, etcétera, para que elas mesmas se ensamblen. Normalmente poño o símil de... Porque nós, ao final, somos como enxeñeiros, pero do nivel molecular, non? Ti se pensas un enxeñeiro, uns operarios facendo un coche, non? Eles collen as pezas e as ensamblan, teñen máquinas para coller esas pezas e ensamblarlas. Non temos esas máquinas, non? Entón, temos que facer millóns de coches moleculares, simplemente sen tocar as pezas, cambiando as condicións para que se ensamblen. E o problema é que a veces tes o teu produto, pero tes
misturas de outras cousas que te estorban. Efectivamente, eso é outro mundo, purificar os compostos, non? Hai unha serie de técnicas, xa digo, levamos 2 séculos, centos de miles de químicos traballando en eso, porque a veces é traballar a cegas, entón temos algunhas técnicas para saber que é o que temos aí. En xeral son técnicas que o que nos di é a media, ¿no? Porque como son millóns de moléculas, normalmente non facemos unha, entón temos que ver máis ou menos cal é a media, que pasou aí, xa te digo, un mundo apasionante, sí. E así é como funciona a química de toda a vida, sí, misturando cantidades máis ou menos grandes, máis ou menos pequenas de sustancias para obter outras as desexadas, e se non se obteñen, pois purificar, traballando con cantidades inmensas que non podemos contar de moléculas. Pero a revolución en a que está involucrado Diego Peña é molécula a molécula. E se hai un par de semanas falábamos con David Posada, que facían filoxenómica do cancro, e decían, en vez de facer o xenoma dun cancro xeral, collamos só unha célula do tumor e collemos varias mostras, vos a nivel molecular queredes facer algo semellante, queredes traballar cunha única molécula. Eso como se consigue? Porque parece bastante complicado. Pois sí, eso é un tema que eu creo que vai revolucionar a química. É un traballo que facemos en colaboración con físicos de superficie. Hai os pioneiros no tema, a xente de IBM en Zurich, en Suiza. Eles traballan con un tipo de microscopía que se chama microscopía de barrido por sonda. Básicamente, as siglas son AFM, STM. Básicamente, o que se emprega nesta técnica é se colle unha punta moi fina e se acerca a unha superficie, sen chegar a tocala, e se fan barridos, vale? Entón, ao facer eses barridos, se pode saber como é a estructura desa superficie a un nivel atómico. Eso se leva facendo dende os anos 80, é unha técnica moi empregada en ciencia de superficie. Agora, esta xente o que fixo hai uns anos é colocar unha única molécula de monóxido de carbono na punta dese microscopio. E con eso teñen unha sensibilidade brutal e consiguen ver as moléculas, tocar, sentir as moléculas, como se fose un lector de braille. Isto creo que non só importante porque agora nos permite ter un microscopio que ve moléculas, o sea, ti estudiaste química como eu, se me di cando estaba estudiando química que íbamos a ter un microscopio para ver moléculas. Claro, es que se alguén di un microscopio para ver moléculas, di, esta persona é inculta. Totalmente, efectivamente. Ata agora, eso era unha barbaridade, o sea, é dicir, ti podes con un microscopio ver unha célula, non ver algo que 1000 veces máis pequenos que unha célula, pero agora sí. Agora, con este tipo de microscopio que como braille, podemos sentir as moléculas. Realmente o que vemos é a envolvente das moléculas, ¿no? Como están eses átomos ensamblados. Pero eso é unha información tremenda, porque imagínate, os avances que tivemos moitísimos avances que tivemos en saúde, para ver as células, Ramón y Cajal para ver as neuronas, se basaba en la técnica que tiñan para ver as neuronas, por exemplo, ¿no? Como interaccionaban. Agora temos unha técnica que nos permite ver moléculas, é como abrir unha ventana ao mundo molecular. Entón, os avances que vamos a ver nos próximos anos en química, en nanotecnoloxía, gracias a esta técnica van a ser tremendos, van a ser apasionantes. Ti, precisamente, contactaches coa xente esta de IBM porque viches un Science e dixeches, ui, aquí hai algo interesante, aquí hai que contactar con esta xente. Conta esa historia. Bueno, eses son eses días que quedan no teu recordo, ¿no? Para sempre. Simplemente, bueno, como te decía, o grupo traballa en moléculas planas, moléculas hidrocarburos que se empregan como semiconductores orgánicos para outro tipo de aplicacións como transistores, OLEDs, OFEDs, cousas así. Bueno, buscando información atopei que uns físicos publicaran na portada do Science, que é unha das revistas científicas máis importantes que hai en ciencia, publicaran unha imaxe dunha molécula pentaceno, que é unha molécula que está formada por carbono e hidróxeno e ten cinco anéis hexagonais de carbono, ¿no?
e tiña unha resolución brutal, o sea, era exactamente a molécula, a imaxe era exactamente como os químicos queríamos que tiña que ser esa Claro, molécula. porque unha cousa que durante décadas os químicos pintedes esas moléculas nos encerados, nas libretas, e outra cousa que realmente sexan así. Realmente, efectivamente, o sea, en este caso era exactamente como os químicos pensábamos que era, ¿no? Entón, bueno, pues despois de estar media hora absorto vendo a imaxe, o sea, sen facer nada, entón, pues lanceime a escribirlle un correo electrónico ao investigador principal, ¿no? A Leo Gross, que traballa en Zurich. Tardou 4 meses en contestar, tardou bastante vale. Tempo. Eu lle decía, bueno, nós temos moléculas deste tipo, podemos colaborar, podemos proporcionar moléculas e resolver problemas químicos, porque, repito, son físicos, entón, claro, eles intentan resolver problemas físicos, pero eu creo que esa técnica... Na casa do Ferreiro Coitelo de Pau, traballan ca velocidade da luz, pero tardan 4 meses en contestar. Tardaron bastante, pero logo a contestación foi boa, o sea, demostrou que pensara bastante a resposta, non? Porque efectivamente lle interesou e comenzamos unha colaboración extremamente fructífera, non? Tamén chegamos a publicar algún paper en Science na portada, en outras revistas, donde o que buscamos é resolver problemas químicos. Claro, agora temos unha técnica que pode contestar preguntas que antes non podíamos, ver moléculas que nadie vira antes, que alguén en algún momento propuso, pero non había demostración, o facer reaccións dunha única molécula, romper enlaces únicos, ese tipo de cousas. Mira, eu sempre que me imagino a físicos traballando con químicos, claro, que eu coñezo moito a Manuel e sempre hai como unha eterna pulla entre químicos e físicos. Mira así nas películas estas, non sei, imagínate xuntar a traballar xuntos a homes lobo e vampiros, por exemplo. Lío seguro, non? E mira, facedes así, como se disto, pandillitas, non? Entón están os físicos e cando chegades os químicos din, ui, mira, aí veñen os alquimistas, vos lle decides a eles, mira, aí veñen os lunáticos. Pois igual sí, igual inconscientemente. Anda! Realmente sí, o sea, incluso dentro da química hai diferentes grupiños, non? Hai movidas. Hai movidas e a veces é difícil incluso a comunicación, o sea, é curioso, falamos sergas diferentes, a veces en este tipo de colaboracións multidisciplinares o máis importante é realmente entenderse, e poder comunicarse ben e hacia onde vamos, É curioso, non somos conscientes hasta que non nos metemos eso, empezamos a colaborar con eles, que realmente falamos en términos diferentes. E vos os de IBM lle mandades as vosas moléculas planas, que algunhas son para visualizalo así como un panel de abella, non? Que teñen esa forma aí hexagonal, e claro, vos lle mandades as vosas mostras que vos decides, bueno, pois isto vai con un 99% de pureza, pero como hai tantas moléculas aí, o mellor eles pinchan e xusto a que ven non é a que a boa. Efectivamente, como eles teñen unha técnica que detecta moléculas individuais, por moita pureza que lle envíes, 99, o que sexa de noves, sempre encontran moléculas diferentes, ¿no? A veces é un pouco embarazoso, ¿no? Ao principio especialmente, ¿no? As primeiras moléculas que lle enviábamos nos decían, sí, están as moléculas que ti dis que preparaches no laboratorio, ¿no? Recordade que nós preparamos no laboratorio as moléculas como se ven facendo nos últimos séculos, é dicir, hai cos matraces e tal, e temos técnicas para purificar. E canto uns miligramos lle mandades? Sí, eso son cantidades mínimas de 1 miligramo, 2 miligramos como moito. Entón, efectivamente, a veces te dicen, sí, esta molécula que ti dicías que tiñas, pero temos tamén esta outra molécula. A veces, bueno, é un pouco embarazoso, non? Porque como que poñen en duda o método de purificación que empregaches, pero outras veces aprendes cousas moi interesantes, non? Este é o tema da serendipia, non? Que a veces o máis interesante non é o que realmente estabas buscando, senón as cousas que aparecen polo camiño. Efectivamente, saen cosas moi interesantes de por que esta molécula está aí, como se preparou, como se sintetizou, empezas a darlle voltas e consigues sacar cousas bastante interesantes. E como consiguen pescar só unha? No, realmente, eles o que fan é depositar en superficie por unha técnica que é sublimación a ultra alto vacío, depositan miles de moléculas, e o que fan é
ir saltando dunha a outra, non? Isto o fan a temperaturas moi baixas, a menos 270 grados, porque senón as moléculas estarían movéndose, non? Entón, eles, claro, necesitan temperaturas moi baixas, ningunha vibración, por suposto, e o que van facendo é ir saltando dunha molécula a outra e conseguindo as boas resolucións para ver se esa molécula interesa, se lle vamos a facer algo a esta molécula ou non, darle, digo, un chupinazo, non? Darlle enerxía para ver por onde rompe, por onde non rompe. No quisiera pecar de curioso, pero eso de CNDF sin duda debe de tener algún significado. Secreto, por supuesto. ¿Podría descifrármelo? Se lee al revés. Fuerzas disuasivas en miniatura combinadas. ¿Y eso qué es? Podemos reducirlo todo al tamaño que deseemos. Personas, barcos, tanques, aviones. Si el otro bando llega a poseer una cosa así. La posee. Pero ambos tenemos un problema. La falta de control. A falta de control. Xa dicía Anuncio que a potencia sen control non vale de nada. Estamos abrindo un novo mundo, non? Sin duda. O sea, eu creo que esta técnica, vamos, vai solucionar temas básicos en química, pero ademais eu creo que va a ser empregada no mundo da fabricación de máquinas moleculares, non? O Premio Nobel do ano pasado, do 2016, sabedes, do química, foi para uns investigadores que traballaban neso, en fabricar máquinas moleculares, as máquinas que coñecemos no mundo macroscópico, leválo a un tamaño minúsculo, non? E claro, faltaban ferramentas para poder controlar para facer esas máquinas e controlalas. Eu creo que este tipo de técnicas permitirá, pois precisamente eso, fabricar e dominar o mundo molecular e construir máquinas moleculares. Bueno, ben Feringa, unha persoa que ti ben coñeces porque estiveches facendo o teu postdoc con el. Efectivamente, sí, pasei 2 anos en Groningen, nunha cidade que está no norte de Holanda, traballando con el. Non só eu, en Santiago hai moita xente, bueno, hai 3 investigadores do CICUS que temos traballados con el e ten moi boas relacións con a Universidade de Santiago. E cando lle deron o Nobel seguro que, bueno, choutastes de alegría. Home, foi unha sorpresa, é dicir, sempre estaba nas listas, non, de futuribles premios Nobel, pero cando nos enteramos, pois foi unha gran ledicia. Ledicia non só porque a ciencia que fai é moi boa, ademais é moi valiente, porque se mete en temas interdisciplinares, temas difíciles, e fixo todo dende unha universidade periférica, non estaba en Harvard, non estaba en Stanford, estaba en unha universidade pequena. Entón, a veces, cando pensas en Santiago, dis, bueno, aquí tamén poderíamos facer cousas como esas dende unha universidade pequena nunha esquina do mundo. Mira, teño unha dúbida. Que é iso do colesterol do petróleo? Hombre, moi boa pregunta. Vamos a ver, o petróleo ten unhas fraccións pesadas, que se chaman os asfaltenos, non? Eso é, digamos, a parte sólida do petróleo. Cando ti sacas as gasoliñas, que é a parte máis valiosa do petróleo, o que te queda, ese chapapote que te queda, non? Basicamente son estos asfaltenos. E son un problema primeiro porque non ten tanta utilidade, non? As petroleiras non lle interesa moito estas fraccións, non saben que facer con elas, pero ademais porque esas precipitan nas refinerías e taponan o que son as tuberías, as taponan, entón a refinería hai que parala para limpiar eso. Entón, o que facemos con alguna xente de superficie, especialmente con IBM, é caracterizar esas fraccións. Esas moléculas non se saben moi ben como é a súa estructura. Porque é unha mistura increíble de todo. É unha mistura increíble, se sabe que ten unha parte plana, pero na periferia ten grupos que non son planos. Pero é o famoso chapapote que... Tal cual, é o famoso chapapote, sí. Vale. E o tema é que, claro, se queremos loitar contra o chapapote, ¿no? Ou contra o colesterol das refinerías, temos primeiro que saber como é a estructura. E as técnicas que tiñamos ata agora non permitía saber como era esa estructura, principalmente porque é unha mistura moi complexa. Agora sí, agora podemos coller un chapapote e ir vendo como son as estructuras desas moléculas. E se sabemos a estructura, podemos combatilo, podemos desenvolver fármacos ou outras moléculas que permitan disgregar ese colesterol nas refinerías ou loitar contra o chapapote nas praias tamén. E o podes saber porque podes ir vendo unha a unha e vendo, claro, e vendo o que hai aí. Efectivamente, en este caso non vale con ver solo unha molécula, porque é unha mestura moi grande. Entón, aí o que temos que facer é ver pois un número considerable, 100, 1000 moléculas, para máis ou menos ter a idea de como é a estructura media desas moléculas.
E outra das sustancias das que agora xa moita xente ten oído falar é o grafeno, que é unha das apostas estratégicas da Unión Europea. Este material prácticamente milagreiro que é unha capa continua de unha rede de átomos de carbono que levou un premio Nobel, pois, non hai moito. De feito, foi un descubrimento de unha xente que os venres se dedicaban a facer... Vamos a facer tolerías os venres e as comunicamos e, bueno, que pasaría se collemos un celo, un lápis, tiramos e miramos que hai aí, non? Este é a orixes do grafeno. Sí, foi un descubrimiento moi curioso. Outro exemplo de serendipia. Eles estaban buscando algo diferente, un transistor feito con grafito, e de pronto encontraron con unha monocapa, o sea, con unha capa de un único átomo de espesor, non? Que eso é o grafeno. Crían que eso non podía existir, non? Os libros, a teoría, decía que eso non debería de existir, pero existía, o demostraron. Valeu un premio Nobel e valeu que toda unha comunidade científica se movese a traballar neso, porque efectivamente as propiedades, inda que non é un material milagreiro, eso que quede claro, é un material máis, pero sí que ten unhas propiedades tremendas, unha flexibilidade, unha conductividade, e todo debido a que é unha monocapa de átomos de carbono. E nós traballamos neso con unha aproximación química. Intentamos preparar grafenos ensamblando átomos, hexágonos, esos hexágonos de átomos de carbono, os vamos ensamblando un a un para poder facer cintas de grafeno ou materiais que teñan algunha utilidade basados no grafeno. E tamén lle facedes cousas de meterlles aí fulerenos ou facerlle ocos, dicir, funcionalizar... Sí, isto sempre é un traballo en colaboración, ¿no? En colaboración con outra xente. Neste caso, por exemplo, colaboramos bastante co Centro de Nanotecnoloxía de Barcelona. E o que intentamos é facer grafenos con ocos un tamaño determinado. A razón é que desa forma poderíamos facer con unha malla, un filtro selectivo, ¿no? E que podésemos separar en función do tamaño diferentes moléculas, ou sacar a sal, por exemplo, da auga, ou poder separar diferentes gases, ¿no? Entón, hai moita xente que está intentando traballar nesto, en facer o que son redes porosas de grafeno, pero fan con unha aproximación descendente, non? Primeiro crean o grafeno e logo abren os ocos. Nós intentamos facelo ao revés, porque desa forma podemos controlar mellor o tamaño, a homoxeneidade dos ocos, que é ensamblando os hexágonos un a un, desa forma. Mira, coñecemos a Diego o químico, pero tamén é interesante coñecer a Diego a persoa. E voume permitir facer a seguinte reflexión. Voume poñer un pouco metafórica, Manuel. Vale. Sí, mira. Esta xa é a última, eh? Sí. Eu o microscopio ese de forza atómica, ese que teñen os de IBM, eu o vexo a ver que che parece, Diego, como un trapecista de circo do que pendura un segundo trapecista que está boca abaixo e cos ollos tapados e que leva na man unha pluma coa que apalpa unha caixa de ovos para ver cantos hai. Que te parece a metáfora? Me parece moi boa, vamos, é brutal. É tal cual. Sí. É que un paxariño contoume que ti tes... que che pasa a ti co circo? Co circo? Co circo do sol. Bueno, hai que ter cuidado co que se di. Isto foi aí. Es que internet, todo o que sai en internet sí, queda moi aí para toda a peligroso. vida. Queda para sempre. Bueno, isto foi no famoso debate de que facer coa cidade da cultura, seguro que os lembrades, non? Que todo o mundo propoñía algo, e eu me lancei a propoñer algo, porque nese momento leín que o xerente do Circo do Sol estaba buscando unha sede permanente para o Circo do Sol en España, non? E dixen, bueno, que mellor que ofrecerlle a cidade de cultura. Imagínate o que movería en turismo, se xa temos bastante turismo en Santiago, imagínate que movería el ter o Circo do Sol, a sede permanente do Circo do Sol en Europa, creo que era en Europa. Home, hai onde dar chimpos allí, Sí. Trapecistas por enriba da lagoa esta que... Bueno, lanzamos esa idea. Bueno, es que esa lagoa hai que facer algo con ela, Dende aquí o que pido... Uns cocodrilos, algo así, non? Bueno, abrimos concurso de ideas en efervesciencia. Un zoo, eu montaría un zoo.
na Feira da Cultura. Pois estivemos a falar de química, estivemos a falar de como os químicos agora son quen de ver moléculas unha a unha cousa que pode parecer así, os matemáticos dirían trivial, pero non é. Tecnolóxicamente moi complexo e consiguen ver cousas que estaban nos libros intermedios de reacción que dicimos, isto debe pasar por aquí, pero non o sabíamos, e agora o ven, consiguen ter esa foto. E para a xente que estudia químico é como un pouco a emoción de que todas as teorías, todo o que están nos encerados, nos cadernos, é real. Ver a densidade electrónica das moléculas, eses diagramas que se estudian na carreira de toda a vida, ver que realmente son así, son reais, e a natureza é como nos pensábamos que era. É unha chega fascinante, que non sabemos, como todas estas cousas, sabemos onde empezan, pero non sabemos onde van a dar, pero sí temos a sorte de poder conversar cos protagonistas desta revolución. Estivemos a falar esta tarde con Diego Peña, que é profesor de Química Orgánica da Universidade de Santiago e investigador do CICOS. Moitísimas grazas por achegarte aos nosos estudos. Nada, un placer, gracias a vos. Certo, Manuel. O corte que usaches da película está o increíble Home Menguante. Non, era Viaxe Alucinante. Non sei se a coñeces, Diego. Sí, está en unha historia, bueno, hai uns libros de Isaac Asimov sobre isto, pero é unha historia curiosa porque primeiro foi a película e despois encargaronlle a Isaac Asimov facer o libro. O sea que non é o libro basado, non é o peli basado en libro. Non, foi ao revés. Realmente o primeiro se dicía aquilo de, mira, o libro é peor que a película, como se di. Neste caso Asimov non quedou nada contento co libro, porque encargaron que o fixese como a película, non lle gustou e ao cabo do tempo sacou a segunda versión do libro, realmente facendo como el creía que había que facelo. Viaxe Alucinante. Viaxe Alucinante, wow. Aquí tienen el cerebro de Benech. El hematoma está aquí. Es imposible alcanzarlo sin dañar el tejido circundante. La única forma de llegar a él es a través del sistema arterial. La primera fase consiste en reducir un submarino con su tripulación y equipo quirúrgico e inyectarlo en la arteria carótida. ¿Qué dimensiones ha de tener? Las de un microbio. Test 37 de resistencia do cristal laminado XRTG do novo tren de alta velocidade ao impacto accidental de aves mediante simulación dinámica de lanzamento de galliformes con canón. Resultado catastrófico. O paxaro rompe o parabrisas e destrue asento do conductor. Aquí falla algo. Non sei o que. Pero se estamos a reproducir o protocolo da Administración Federal de Aviación. Especie gallus domésticos, ángulo de incidencia, velocidade... Ben, está todo ben. Oes, ese probades a descongelar o polo. Efervesciencia, domingos ás 3 da tarde na Radio Galega.